A Feira Agroecolóxica Natura Lugo abriu as portas esta tarde no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. Organizou unha deputación para darlle pulo á agricultura ecolóxica da provincia, cadrando coa celebración do 12º Congreso da Sociedade Española de Agricultura Ecolóxica. Aproveitando pois, precisamente todas as persoas que iban a asistir a este congreso, como digo, decidimos pois, mostrarles o que temos na nosa provincia, o que está facendo a Deputación en torno á agricultura ecolóxica. Son moitos xa os programas de formación e as inversións que se están facendo en agricultura ecolóxica. A feira reúne durante 3 días a 62 produtores chegados de toda Galicia e doutros puntos de España, que expoñen e comercializan gran variedade de produtos ecolóxicos. Pois estamos con 13 produtores, todos eles con certificación ecolóxica en distintos ámbitos. Temos viño, temos aceite, temos pan, temos roupa, temos conservas. Entonces tratamos de xuntar baixo esta exposición a que nos chamamos Son de Campo, pois todas as produtoras e produtores que temos na denominación de orixe ecolóxico. Bueno, raza autóctona é a raza rubia gallega ya limiá, e temos tamén algo de vianesa. E bueno, o noso sistema é a nosa propia producción tratar de colocarlla o consumidor final, sin intermediarios. Ademais, participan institucións como a Deputación, a Universidade e o Concello de Lugo. Queda moito campo, moito recorrido, está en boga, en auge, e nos queremos que sexa tamén un motor fundamental pois, para o noso rural. Lugo, como unha cidade rural que con 54 parroquias, evidentemente, pois isto ten unha dimensión moi grande e potencialidades moitas. Os visitantes tamén teñen a ocasión de participar en distintos obradoiros adicados tanto a nenos como a adultos. E ademais de estar aquí os 3 días co stand, pois vamos facer un obradoiro de fiado de lá e outro de conservas caseiras de alimentos. Magdalenas de frutas sin gluten, veganas, con producción ecológica de aquí de Galicia. A feira desenvólvese xunto ao primeiro congreso que celebra nunha cidade de Galicia, a SEAE. La importancia de lo local, ¿no? Porque vemos también algunos stands que están muy focalizados a poner en valor estas artesanías locales y tradicionales. Y me parece un acierto y invito pues, no solamente a Lugo, sino a toda Galicia. Para disfrutar de Natura Lugo, só hay que achegarse polo Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. Estará aberta ata o sábado.